Galicia busca consolidarse como un territorio atractivo para a industria e a innovación. Alfonso Rueda destacou a chegada de novos investimentos empresariais e reivindicou o potencial da comunidade en sectores estratéxicos. O presidente da Xunta vén de participar no quinto Foro Económico La Galicia que viene, onde puxo en valor a capacidade de Galicia para atraer proxectos empresariais de gran dimensión. Entre eles destacou a decisión da multinacional automobilística chinesa SAIC de instalar na comunidade a súa base de operacións para Europa, un proxecto que prevé un investimento inicial de 200 millóns de euros e a creación de máis de 2000 empregos. Un gran logro colectivo, lo ponía de manifiesto Pedro J. Además es que llama la atención haber conseguido que una industria como SAIC, el primer productor chino de automóviles y probablemente mundial, haya decidido venir a Europa y venir a Galicia. Por todo lo que aquí ofrecemos, estabilidad institucional, buen clima entre administraciones, y aprovecho una vez más, y cuando es así hay que decirlo, igual que cuando no hay que denunciarlo. Yo agradezco en todo esto la colaboración del Gobierno de España. Estamos colaborando y haciéndolo de la mano en algo que nos interesa a todos. Lo que le interesa al Gobierno de España también está en Galicia. Segundo Alfonso Rueda, a chegada deste investimento responde ao traballo realizado nos últimos anos e á estabilidade institucional que ofrece Galicia. Un proxecto que, ademais, permitirá converter Ferrolterra nun referente industrial e loxístico a nivel europeo. Que hayamos conseguido todo eso con las perspectivas que tiene y cómo nos va a posicionar para lo que tenga que venir en el futuro, creo que es un síntoma de que están haciendo bien las cosas. O presidente galego asegurou que Galicia está a reforzar a súa posición como territorio de referencia en investigación, desenvolvemento e innovación, cunha estratexia centrada na captación de investimento e na retención de talento. A mirada tamén se posou sobre o Xacobeo 2027, o cal será unha oportunidade de gran relevancia para proxectar a imaxe de Galicia a nivel internacional.